A solicitude de mellora da estrada que une o lugar da Gándara con Lesón é unha demanda xa solicitada por VIP dende hai tempo, pero pola que aínda non obtiveran resposta por parte do Executivo local. Nin recoller o malestar dos veciños da zona que a diario empregan esta vía, que presenta un estado de abandono importante, con numerosas fochancas en todo o seu trazado, que dificultan tanto o tránsito de peóns como tamén de vehículos. Dende a formación agardan a que a súa queixa obteña o mesmo resultado que as denuncias realizadas anteriormente, que a base de insistir conseguiron o obxectivo desexado. Nós, como xa ven sendo habitual, xa levamos feito un traballo de atrás, xa lle levamos solicitado en setiembre do ano 20, xa lle solicitamos que arreglar esta vía. Hasta ahora non fixeron absolutamente nada, pero bueno, vendo que a base de insistencia estamos conseguindo que se arreglen diferentes cousas no municipio, como foi, agora están arreglando aquí Ponte Naveira, despois de insistirlle tanto por escrito e ao valedor, como despois facer unha rolda de prensa, en Venecia exactamente o mismo, e despois tamén os bancos da esplanada donde está o aparcamento, que tamén tras solicitarlle tanto ao Concello como ao Puertos, pois conseguimos que os cambian. É dicir, nós vamos a seguir traballando, insistindo, porque a base de insistir parece que as cousas se consiguen. É nós o que queremos, que as cousas, pois ao final, se acaben facendo.